paseo campo da Insua. Paseo de madrugada, botei un anillo douro e unha maza colorada. Ai, ala, ai, ala, ala, ai, ala, ai, ala. Amoriño, Na beiriña do mar, amoriño collino, non poido olvidar, non os poido olvidar, non os poido olvidar. Amoriño collino, na beiriña do mar. a fiada desta noite. Ela de ser soada, ela que soe que non é, eu tamén vou na manada. Ai, ala, ai, ala, ala, ai, ala, ai, ala. Amoriño, Na viña do mar, amoriño collín, non os poido olvidar, non os poido olvidar, non os poido olvidar. Amoriño collín, na viña do mar. teño un amor, teño dous. Teño tres, non quero máis, para que quero os amores se eles non me son leales. Ai, Manuel, Manuel del alma, ai, Manuel, ramiño de palma. Entrando pola ieira Tua nai non me mirou, agora vaise casar con o que te botou. Ai, Manuel, Manuel del alma, ai, Manuel, ramiño de palma. cada vez que a noite berra Que viña por te ver, paso ríos e rejeios a riscoe de perder. Ai, Manuel, Manuel del alma, ai, Manuel, ramiño de palma. E agora vai unha que podedes cantar todas. Xa que non vale. A saiada Carolina Tengo un lagarto pintado, canta Carolina, baila o lagarto da yo rabo. Ay, Manuel, Manuel del alma, ay, Manuel, ramiño de palma. Ay, la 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 la. Ay, la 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 la, ay, la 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 la. Ay, la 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 la, ay, la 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 la, ay, la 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 la. Teño unha silvana e horta Que me pica, que me prende. Teño unha mala vecina que por diñeiro me vende. Ay, la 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 la. Ay, la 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 la, ay, la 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 la. Ay, la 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 la, ay, la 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 la, ay, la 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 la. Teño rubio. Eu amai la miña irmán. Tocamos la pandeireta, facemos temblar o chan, facemos temblar o chan. Ay, ala, ay, ala,
bailador do pelixero, sempre me faz apertar as miñas mans o pandeiro, as miñas mans o pandeiro. Ai, ala, ala, ai, ala, ala. Eles fea que o van, e os saltiños, levan o andar do can, levan o andar do can. Ai, ala, ala, ai, ala, ala. Pola ribeira do Pendo, vaise meu sol acabando, vanse meus amorecindo, vanse meus amorecindo. Ai, ala, ala, ai, ala, ala. Veña que a foliada vai boa, caralho. A folejada vai boa, a escuchar ben de Fisterra, o pandeiro de Lisboa, o pandeiro de Lisboa. Ai, la, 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 ai, la, la, Non hai quen vai. Mariquiña do Portelo, Mariqueña do Portelo, non motela, vaga fora, deixa a mama do becelo. Ai, a la, la, ai, a la, ai, a la, la, ai, a la, la. que veña había de estar, Que veña había de estar unha carreteira nova e un coche particular. Ai, a la, la, ai, a la, ai, a la, la, ai, a la, la. pela barriga pelada, Pela barriga pelada de subir por las paredes e baixar por las ventanas. Ai, a la, la, ai, a la, ai, a la, la, ai, a la, la. eu aquí non canto máis. Eu aquí non canto máis, que xa me chamaron tolo a divertido demais. Ai, a la, la, ai, a la, ai, a la, la, ai, a la, la. Veña que foi. Boas noites, damas e cabaleiros. Espera, espera, non utilices un saludo tan do medievo, por favor. Intenta algo máis século XXI. Boas noites a todos a Vai, esta... se vas usar un género femenino, vale? Ei, que tal? Como estades? Perfecto, así. Moitas gracias a todos por vir. Gracias a todos. Sabemos que aquí o tema do bloque que é unha escusa, que realmente viña de ver aos cantadeiros, pero bueno, tranquilos que despois volven cantar, vale? Tranquilos. Igual nos veñen a ver a nós, Charlie, que estamos no cartel da presentación da candidatura. Que wow, se aquí solamente pon, mira. Bueno, Con Ana Pontón, futura presidenta da Xunta. Con Francisco Jorquera, o novo candidato á alcaldía. Coa tua forza faremos unha Coruña mellor. Haberá Claro. música, humor e moito máis. claro, Charlie, nós somos humor, joder. Nah, non dudo que veñan vernos a nós. Supoño que virán ver a proposta con talento, con orde de talento do bloque para a Coruña. Non entendo nada, se buscan talento non sei que facemos nós aquí.
Porque salimos barato, Firene. Bueno, falando diso, tú sabes de onde sale o de Orle a Talento? Pois a verdade é que non. Comento, por se hai xente como a min tamén. Se resulta que era un chascarrillo que usaba Arsenio Iglesias para facer funcionar o Superdepor. Eu explico porque aquí hai xente no bloque que son moito máis novos que a nós. Entonces, Sí. se son máis novos que a nós, ainda peor. Pois sí, pois mira, eu a verdade é que non sabía de onde viña isto. Pensaba que era un pouco como a resposta ás grandes preguntas da cidade. A que te refieres? A ver, por exemplo, como vai o desarrollo da cidade? Pois está lento. Como vai a creación de emprego? Pois está lento. Vaya nivelón do mo traemos, chavales? Lo que pides por AliExpreso. Bueno, pois, como xa que antes falabas de que moita xente nova nesta plantilla, a verdade é que eu miro para eles e digo, guau, dá gusto velos, Mira que bonitiños, que xente máis nova con tanta ilusión, cantas... Mira, eu acórdome cando eu... Señora, non empeces con historias. Somos da generación Xabarín, pero tampouco somos tan vellos. Ai, o Xabarín, Moito Goku papamos, Moito Goku. Non salimos tan mal, Bueno, non, depende. A ver, eu penso que ben non salimos. E dígoche por qué. Porque vamos a ver, ti recordas algunha superguerreira en Goku? Non valen robós asesinos, Entonces, non. Ah, claro, pois claro. É que, por exemplo, víamos Son Goku e non había ningunha muller como referente máis que Chichi e Bulma. A ver, Chichi e Bulma, por se os nomes non nos din nada. Chichi era unha ama de casa histérica e Bulma buscaba as bolas máxicas do dragón para encontrar un mozo. Un mozo, Charlie, un mozo. Visto así, a verdade que ojito, pero bueno, pero molaba todo, Sí, molaba todísimo ver o maestro Muttenroy babeando detrás das paisanas, eran noviñas moito mellor, enjañándoas para o seu propio beneficio. En fin, ti algunha vez te parache a pensar como sería Son Goku se o fixeran hoxe en día? Non me gusta reventarme a miña infancia, a verdade, pensando esas cousas. Eu penso que hoxe en día sería diferente todo, en verdad. Eu penso que veríamos a un Vegeta que lle mandaría fueguitos en Instagram a Bulma e despois mandaríalle o seu canon cósmico en forma de fotopolla no pedida. Pero ti así que vos pasando esas cousas en pleno siglo XXI. Sí, chico, o acoso vennos de gratis, é unha causa. E imaginaste a un Goku corresponsabilizándose das tarefas do fogar e o cuidado do seu fillo? Non imagines que hoxe tampouco pasaría. Non vexo claro. Mas xa que estamos aquí, entonces, estásme contando cositas, queres que che conte unha curiosidade? Veña, dalle, que total temos que estar aquí encima un rato, Sabes que eu de pequeno non sabía decir a R? Pois agora moi ben tampouco a dis, Moi ben, non, pero millor. É que eu de pequeno, antes de ser Charlie Char, que é o meu nome artístico, eu era Calitos Lolíguez López. Vaya merda, non? Non sei se foi máis putada para min ou para o meu millor amigo, Flan. E vacilavante moito con eso. Flipas, tiña un colega que estaba seguido Carlitos, como fan os coches? Rum, rum, como fan os coches, Carlitos? E que lles dicías, tío? Ñau. É como aprendiche a pronuncialo un poquito mellor. A ver, tú sabes que para dicila, tens que poñer a lengua no paladar. Sí. Para facer... Sí. Vale, pois, para min, a miña lengua fai o que lle peta. Entonces, tú pos a man dereita na fazula, fazula é unha palabra que aprendín fai pouco, que estou deconstruindo os meus castelanismos, mejilla diría antes, pos a man na fazula. Sí, funciona. Se pos a esquerda na fazula, Tamén. e non lle tocas a lengua para nada. Non. Pois mira eu, coa esquerda, e coa dereita, eu coa dereita non podo usar a lengua. Non sei a que me recorda eso. Pero sigamos con o tema. Sigamos. De que crees que vai falar hoxe esta xente? Eu penso que comentarán algo de repoboar o rural. Porque penso eu que non hai mellor forma de botar a xente das cidades que non ter pasta para pagar o alugueiro, non? Nunca tanto, verdad, dixache? Vamos, podemos facer unha porra, se queres. Eu sei que hai 4 candidatos que van falar hoxe, agora. Sí. E sei que hai 4 temas. Un falaranos de mocidade, outro de cultura, outro de vivenda e mobilidade e outro de xustiza social, emprego e igualdade.
Outro, onde quedou a linguaxe inclusiva, Charlie? Toda a razón, complícaseme o tema. Bueno, pois se che complica, usemos o femenino por defecto, que todos somos persoas, non? Bueno, aquí igual sí, pero tampouco generalicemos demasiado. Bueno, non nos liemos e vamos ca porra. Temos a Nacho, que estudiou Socioloxía e Ciencias Políticas. Foi responsable comarcal de Galiza Nova e traballou como técnico de recursos humanos. Agora está no sector bancario. De que pensas que nos pode falar? Ten 29 anos, non? Sí. Según pon aquí. Entonces, eu supoño que, por coherencia, falará de mocidade. Supoño que sería raro poñer un avó falando de mocidade. Sería bonito, sería interesante, pero sería raro. Sería un pouco raro. Veña, eu apúntome a que Nacho nos fale de mocidade, a verdad que me cadra bastante. E mesmo igual, podería mencionar esa predilección que teñen desde María Pita por meterlle pasta aos festivais sin meter a nadie local, ningún artista local. Sí, pero teñen un mínimo, joder. Sí? Sí, teñen un mínimo. Ti crees? Sí, E de sí. canto? 0. Ah. Bueno, temos tamén a Avia, que estudiou Filoloxía Galega, traballou en varios servizos de normalización lingüística, é deportivista e ten 3 fillos. Vale, entonces, se ten 3 fillos, ten que saber de vivenda para poder aguantalos pola casa. E tamén diría que se é deportivista, ten que saber de mobilidade, porque o deportivo moveuse moito entre primeira e segunda vez. Non? Pero ten 3 fillos, tío. 3 fillos. Teño 2 e flipo moitísimo. Flipo moitísimo porque nesta cidade non hai ningún colexio público no que se fale galego, tío. É o que che quedan as cidades. Eu flipo que sexades capaces de ter fillos. É un tema que non. Sigamos, entonces. Falamos con Mercedes. Mercedes é membro do Instituto de Estudos Locais José Cornide, do Concello de Cultura Galega e académico correspondente da RAG. Bueno, penso que esta era fácil, non? Falará de cultura. Os outros eran máis difíciles que escoitar a Feijóo falando ben cos pronomes, pero esta... Tanto, e xa está en Madrid, xa non necesita falar galego. Tanta paz leve como descanso deixa, por Dios. Nunca tanta verdade xa, cho. Pero bueno. Pero bueno, ahora temos por último a David, que naceu en Caracas, criouse en Monforte, vive agora na Coruña e traballou como camarero, como socorrista, estudou Dereito e foi representante da CIGA. Pois se tuvo tantos empleos, supoño que falar de emprego tería sentido. Tería sentido? Que máis? E tamén fijo que de Justiza e Igualdade Social tamén sabe bastante. Fijo que tuvo unha pila de historias nas que se non fora por xustiza acababa a hostias con todo isso. A ver, Charlie, a violencia nunca é a solución, pero claro, tanto a saúde mental como está de desprotexida na seguridade social, o que me extraña é que non andemos queimando todo. Vamos a empezar revolucionando as urnas e despois xa seguimos co resto. Sí, nós non perdemos o ánimo, a verdad. A ilusión, a esperanza é que con orden e talento as cousas cambien nesta cidade. Así que vamos a escoitar agora as propostas, vamos deixar de decir tonterías e que fala xente que sabe, vale, chicos? Deixamos a xente cos primeiros candidatos á xunta á alcaldía. Bos días. Bueno, boas noites, máis ben, non? O cambio de tempo. Bueno, que emoción, a verdade, ver tanta xente no Palesco ateigándose. É unha maravilla, a verdade. Moitísimas gracias a todos por asistir a esta presentación da candidatura do BNG ás eleccións municipais do vindeiro 28 de maio. A verdade é que, como vedes, é unha candidatura chea de ilusión e que vai a por todas, indudablemente. É unha candidatura que, como di sempre o noso candidato Paco, está destinada a ganar as eleccións e a gobernar esta cidade. Eu son membro de Galiza Nova, como moitos que están aquí hoxe, que hai vexo moitos compañeiros, e como tal son un mozo que como tantos outros sufre os efectos de décadas de políticas lesivas continuas por parte dos distintos gobernos locais. Mirad, empregos precarios, alugueres a prezos exorbitados, abusivos, diríamos, non? Que, veñen determinadas por políticas de vivenda nulas dende a Xunta e o Concello para o noso benestar. Falta de instalacións deportivas, falta de lugares de lecer decentes, colapsos nas liñas de autobuses que nos levan á universidade. En fin, son multitude de factores que nos abocan directamente á emigración como única alternativa. E esa é a realidade da mocidade coruñesa. É lamentable.
Pero, bueno, eu négome persoalmente a pensar que o noso destiño sea marchar, non? Como tantas xeracións fixeron antes. Espero que esta sexa a última xeración que se ve na obriga de marchar lonxe da súa cidade, do seu país. Pero, como tal, teño claro que a única alternativa para que eso suceda sexa que o BNG goberne esta cidade. Porque así vai mellorar, e non o digo por dicir, sinceramente, avalanos a historia. Sabedes cando foi a única vez que hubo unha concellera de mocidade na cidade, non? Cando estivo o BNG no concello local, no goberno. Coa compañeira Mitas Valencia, cal pido un saúdo moi forte, por favor. Mirade, nese momento non só se desenvolveron beneficiosas políticas deste a mocidade, senón que se contou coa mocidade para desenvolvelas. Eso é algo fundamental. E por cousas así, a mocidade confía tanto no noso proxecto político e ven o nacionalismo galego pois a única alternativa para a solución dos problemas. De acordo? Ademais, penso que a coruñesa é unha mocidade verdadeiramente comprometida, que nunca se pon de perfil ante calquer acto contrario aos seus intereses, aos intereses da poboación, e sempre se pon en contra do machismo e de calquera tipo de opresión que poda suceder, como podemos ver nos últimos tempos ante agresións lamentables. Mirade, as mozas da cidade non só buscamos mudar o goberno local. Eso é importante recoñecelo porque, vamos a ver, é moi pouco ambicioso eso. O que buscamos realmente é transformar a Coruña e transformar Galiza inteira, dende a súa base ata arriba. Por iso é importante non duvidar nunca que o impulso que necesita a Coruña virá dende abaixo, dende a forza de toda a mocidade. Así que nada, darvos moitísimas gracias de novo e deixo-vos co vindeiro concelleiro da Coruña, David Soto. Onde está David? Ali, David. Bueno, eu, como moi ben acertaron Charlie e Irene, vou falar de benestar social. Primeiro que nada, moitas grazas a todas e todos vos por estar aquí. Vexo moitas caras coñecidas, de xente admirada, de xente querida, de amigas e amigos, en definitiva, que quizáis unhas das palabras máis bonitas que temos na nosa lingua. Así que moitas grazas, de verdade. Ben, eu cando pensaba en resumir as nosas propostas en materia de benestar social e emprego, ocorreuseme que podíamos resumilas así: non deixar ninguén atrás, impulsar a Coruña, por suposto, sen deixar ninguén atrás. Mirade que idea tan importante. Por iso no BNG apostaremos por unha cidade accesible, unha cidade na que ninguén poda quede sen participar na vida social por ter, por exemplo, mobilidade reducida. E porque non queremos deixar ninguén atrás, no BNG apostamos por unha cidade segura para os colectivos minorizados. Unha cidade na que ninguén teña que andar con medo pola rúa por ser como é. E nós, e aquí gostaría moito de ser claro, non nos imos poñer de perfil cando haxa que defender os dereitos das persoas LGTB. Porque nós creemos na diversidade e desexamos os mesmos dereitos para todas as persoas. Non imos deixar ninguén atrás e por iso imos facer todo o que estea nas nosas mans para que non haxa barrios de primeira e barrios de segunda, para que Agra do Orzán teña o parque que reclama a súa veciñanza. Para que no Labañou, en vez de máis cemento, haxa máis zonas verdes. Para que nos Mallos non haxa máis rúas abandonadas e para que en Novo Mesoiro haxa un transporte público digno de tal nome e os equipamentos que a veciñanza con moita xustiza reclama, como a Biblioteca Municipal ou o Instituto. Cando outros partidos teñen que falar dos barrios, algúns só son capaces de ofrecer mano dura. Ese é o marco da dereita para estas eleccións, unha dereita que quere tirar tallada dun problema complexo. Un problema que require unha abordaxe integral. Mais se queremos unha sociedade segura, temos que investir tamén en emprego, temos que investir tamén en servizos sociais, en educación, en sanidade. Temos que investir en manter con vida os nosos barrios, en axudar
a quen se atopan en situacións extremas. Nós estamos comprometidos e comprometidas con solucionar problemas, non con agochalos debaixo da alfombra. Iso diferencia as nosas propostas. Non deixar ninguén atrás tamén é falar de emprego. No PSOE non hai moito que rañar aquí. No seu programa de 2019 tan só había unha proposta novidosa, o Pacto polo Emprego, que logo de 4 anos traduciuse nun informe de 77 páxinas. Mais o certo é que melloras tangíveis non hai ningunha, por non dicir non hai poucas por non dicir que ningunha. Nunha cidade que ten un potencial económico enorme, como é a Coruña, o goberno local limítase a asumir pasivamente os plans de conexión coa meseta, que moito prometen, pero nunca dan chegado. Nunha cidade con moito que ofertar no plano das tecnoloxías da información, o goberno local non é capaz de exixir ao Ministerio de Defensa que deixe de poñer a trancos o lanzamento da cidade das TIC, un ministerio dirixido, por certo, polo seu mesmo partido. O certo é que nós, en materia de emprego, non queremos nin pasividade, nin chafalladas, nin sibuana, nin mamotretos na costa. Nós queremos impulsar o emprego de calidade na Coruña, un emprego estável e de calidade, como moi ben adiantou Nacho, para que ninguén teña máis que migrar. Poremos todo da nosa parte para impulsar a industria avanzada e a investigación punteira, para impulsar un turismo de calidade cultural, que sexa respectuoso coa veciñanza e non expulse aos inquilinos e inquilinas dos seus barrios. Poremos todo para impulsar a internacionalización dunha cidade que non está afastada nunha alonxada esquina da península, senón plenamente inserida en áreas económicas puxantes e con futuro. E, por suposto, estaremos sempre do lado das persoas traballadoras, as que crean riqueza e fan que este mundo se mova. Eu agora vou dar paso a unha persoa que tamén admiro moito, que tamén é amiga, e que todas e todas coñecedes porque é unha grande divulgadora da nosa cultura e, sen dúbida, vai ser un grande activo do próximo goberno desta cidade, que é Mercedes Queixas. Obrigada, David, inmenso compañeiro. Por suposto, tamén eu quero darvos a benvida a este momento que é o presente do futuro. Hoxe, aquí, esta candidatura do BNG, comprometémonos co futuro da Coruña como cidade creativa. E non o queremos facer nós, queremos facelo, por suposto, convosco, coa veciñanza desta cidade tatuada na pétrea pel do mar, como escribiu a nosa ben queridísima poeta Luisa Villalta. Esta cidade retratada nesas cores absolutamente recoñecíveis que están nesas mariñas surrealistas do gran pintor Urbano Lugrís. Esta cidade que segue viva en tantas foliadas que aínda podemos sentir nos nosos barrios. E esta cidade que segue tamén interpretada nos palcos dos teatros da nosa cidade desde os tempos das Irmandades da Fala. Infelizmente, sabedes ben que o goberno local non foi quen de ver toda a potencialidade que ten a Coruña en materia de cultura e resignouse simplemente a asumir o papel de Wall-E. Por iso nós, parafraseando o título desa exitosísima serie literaria infantil Onde está Wall-E, tamén nos dixemos todo este tempo e decimos hoxe onde está a cultura neste goberno municipal. Onde estivo e onde está a cultura nun goberno que renunciou dende o minuto 1 a ter unha concellaría de cultura e a facer de ponte, esa ponte tan necesaria entre as creadoras e o conxunto da sociedade. Recuperar o pulso creativo da Coruña non é só o noso soño, é o noso compromiso. Queremos devolverlles a ilusión ás creadoras, ás mediadoras, ás espectadoras, sempre barrio a barrio, mes a mes, porque a cultura no BNG non é flor dun día, non é un froito merado do verán. Sabedes perfectamente que a cultura para nós é o ADN, a columna vertebral que sustenta o proxecto político transversal e transgresor, transformador do BNG, concello a concello, e tamén o faremos, por suposto, dende a Coruña a partir do próximo 28 de maio. Confiamos plenamente na cultura, na potencialidade da cultura galega
como elemento fundamental para avanzar na necesaria cohesión social e tamén como motor de impulso económico para a cidade. Por iso queremos abrirlle novas ventás de oportunidade. Queremos volver a abrirlle novas ventás de oportunidade, porque xa o fixemos unha vez. Xa o fixemos nesta cidade cando o BNG tivo o goberno e a responsabilidade de dirixir a Consellería de Cultura, a única Consellería de Cultura digna de tal nome que tivo a Coruña e que aínda a xente lembra e extraña. E iso foi gracias á compañeira María Xosé Bravo, para quen vai este aplauso e todo o noso recoñecemento. Somos xente de palabra e comprometémonos. Comprometémonos a constituir o Consello Municipal da Cultura. Comprometémonos a impulsar e a reforzar a importantísima rede de bibliotecas municipais desta cidade. Comprometémonos a ensanchar o alto valor que teñen os nosos museos científicos do punto de vista divulgativo, pedagóxico, mesmo tamén turístico. Comprometémonos, por suposto, a pasear, a camiñar e a coñecer esta cidade dende os ollos e a mirada da memoria, da historia, poñendo en valor o inmenso patrimonio cultural que temos. Comprometémonos a estimular a innovación, a creación cultural e, por suposto, tamén a potenciar o capital cultural, o legado que temos dende as diferentes casas museo, a Fundación Luis Seoane ou, por suposto, esa mostra internacional que é Viñetas desde o Atlántico. E, por suposto, comprometémonos con algo que é fundamental, o acceso á cultura como un dereito. Temos que garantir tamén, dende o Concello da Coruña, a partir do 28 de maio, o dereito de acceso á cultura, o dereito á participación na cultura, á creatividade, o dereito de accesibilidade, sempre tendo clara a importantísima igualdade de xénero e de inclusión, porque tamén na cultura ninguén pode quedar atrás. Sabemos perfectamente de onde vimos nestes 40 anos de camiñada do BNG e tamén sabemos cara onde imos, mas sobre todo sabemos que desde a cultura galega e desde a lingua galega somos absolutamente imbatíveis e invencíveis. Tedes a nosa palabra, tedes o noso compromiso para impulsar a cultura desde a Coruña como unha cidade creativa e convidámosvos a impulsala connosco. Deixo-vos agora coa seguinte compañeira de candidatura número 2, que é Avia Beira, a nosa concelleira neste momento no Concello da Coruña, e para min, como para moitísimas mulleres desta cidade e tamén para a mocidade, toda unha referente, desde a perspectiva humana e tamén desde a perspectiva política, e a quen eu lle quero dar hoxe aquí as grazas por todos estes anos intensos de traballo que ten desenvolvido defendéndonos a todos e a todas nesta cidade desde o Concello. Moitas grazas, Mercedes, moitas grazas aos cantareiros, moitas grazas tamén a Irene e a Charlie, moitas grazas a vos por estar esta noite con nós, por acompañarnos nesta presentación da candidatura. Mirade, con todo o amor que temos desde o BNG por esta cidade, porque queremos a Coruña e con toda a convicción de que podemos impulsar unha Coruña mellor, eu vou vos falar do que queremos facer coa mobilidade da nosa cidade. Queremos mudar as rúas para poder camiñar por elas, sen medos, sen obstáculos e con plena igualdade de xénero, que poidamos camiñalas sen que dependa da nosa condición social, da nosa condición económica, da nosa condición física, nin do noso xénero. Queremos unhas rúas nosas, un espazo público que sexa o mellor medio de transporte para nos mover pola cidade. Rúas peonís, rúas que convivan cos coches a baixas velocidades, co tráfico imprescindível para que funcione a cidade. Precisámolo por unha cuestión medioambiental, pero tamén por unha cuestión social, porque precisamos atoparnos polas rúas da cidade. Precisamos ter rúas
con nenos e con nenas. Precisamos ter rúas con adolescentes, con maiores, con persoas con diversidade funcional, que poidan saír das súas casas e non vivan encerradas nelas. Non queremos máis noticias de persoas na nosa cidade que viven encerradas nas súas casas por culpa da inacción das administracións. Mirade, xa o dixo David, precisamos barrios vivos, onde a xente poida pagar o seu alugueiro, porque hoxe en día na cidade da Coruña non se poden pagar os alugueiros aos prezos os que están, e que sexan mínimas as vivendas baleiras. Queremos mudar o noso transporte público para facelo máis útil, para poder empregalo para ir coller o tren, para ir ao médico, para ir ao hospital, para ir traballar, para ir a estudar, para todo. Queremos utilizar o transporte público para ir ás zonas de ocio ou a outros barrios, pola mañá cedo e a última hora da noite. Queremos un transporte público, en definitiva, útil para a xente da nosa cidade. O transporte público ten que estar ao servizo da cidadanía da Coruña e non ao servizo dunha empresa privada. Temos que mudar iso. E tede por seguro, porque xa temos experiencia, que só o BNG vai ter a valentía de enfrontar este grande reto que ten a nosa cidade. Como dicía, queremos camiñar cara a unha cidade máis amável, máis sustentável, máis saudável ambientalmente e socialmente. Querémolo facer co mesmo convencemento que o fixemos en Pontevedra, que o estamos a facer en Pontevedra, que o estamos a facer en Moaña, en Allariz, en Carballo e Vencio. Moitas grazas por estar hoxe acompañándonos tamén. E farémolo con ese convencemento de que cremos na xente, cremos na Coruña, cremos nas coruñesas e nos coruñeses. E hoxe, aquí, esta candidatura do BNG, dicímosvos que estamos convencidas de que coa forza de todas as coruñesas e os coruñeses ímolo conseguir. Xa o veredes. Bueno. Que ben fala esta xente, que animalada. Como te quedache despois de escoitar as propostas? Eu quedeime un pouco como cando vas xantar a de túa nai o día da festa. Farta. No, jová, quedeime así como que por moito que comes ainda che queda sitio para o postre. Vale, menos mal, que era farta. Pois tranquila, porque o postre ben completiño. Ainda temos que escoitar a futura presidenta da Xunta e o candidato a alcaldía Jorquera. Así que ben, estou tope. Ai, mi madriña. Ana, ti sabías que eu entrei en Galiza Nova cando Ana Pontón entraba por primeira vez na permanente de Galiza Nova? O meu primeiro recordo na organización é estar aplaudindo nunha facultade do Campus Sur a entrada de Ana en Galiza Nova na permanente. Pois non sabía. Pois Bueno, mira. sí que sabía que ensayáramos isto antes, pero non sabía. Pero claramente ela converteuse nunha gran política, E tú, bueno... Claramente eu convertíme nunha gran cómica presentando un gran acto cun gran compañeiro ao meu nivel ao lado, non? Querías dicir? Sí, xusto eran as miñas palabras, totalmente. Tens unha cousa máis que contarnos de Ana, xa que a conoces. Pois mira, eu recordo a sempre currando nos primeiros festigais, sempre co walkie posto. Recordo tamén os sábados polas mañás nas direccións nacionais de Galiza Nova, sempre dialogante, conciliadora, con boa cara e eu morta de sono. E tamén recordo sempre plantexando solucións e resolvendo calquera cuestión que había enriba da mesa. O sea, entonces, temos currante, temos dialogante, conciliadora e resolutiva, dices, non? Sí. Vaya traxe, che fixo, Ana? Estás contenta? E de Jorquera, que nos dices? Pois mira, eu por edad non coincidín tanto con Francisco, a verdad. Pero teño tamén moi bo recordo porque cando houve un centro de maiores na cidade que pechaba as súas portas, a miña nai traballaba ali e sempre estuvo desde o primeiro momento a servicio dos traballadores ao pé do cañón reivindicando e axudándos a defender os seus dereitos. Bueno,
Eu podo che dicir que me saludaron antes e que parecen majo. Non os conocía máis. Así que se queres, contoche unha tontería miña, porque fijo que a esta xente lle interesa muchísimo. Contoche, por exemplo, como a caguei coa hipoteca. Pero colleche a hipoteca cando o Euribor estaba baixo? Sí, pillando no mellor momento da historia para facela tipo fixo. E daquela, que pasa? Que na fixen a tipo fixo. En serio, tío? Sí. Foi así, tío. Foi que fun a unha pila de bancos e todos me decían é o momento mellor da historia para facela a tipo fixo, tens que facela a tipo fixo. E eu, se tantos me dicen os bancos que a faga a tipo fixo, queren engañarme. Seguro. Bueno, e onde fixeche ao final a hipoteca logo? Ao final collín e fixen a banca, porque aí dixeron, mira, vamos deixarle facer a variable, a ver se con un pouco de suerte non pode pagala, se fai o cupa xa temos noticia para a prensa. Mira, Charlie, está moi ben a túa movida da hipoteca, pero eu prefiero casi que escoitar a Ana Pontón e a Francisco Jorquera, Non sei, ademais, se non teño nin para pagar o alugueiro, como vou mercar un piso? Non me interesa. Iso non é verdad. Pois a ver se non la mañan eles. Vamos falar con... Deixamos vos con Ana Pontón e Francisco Jorquera. Ben, moi boa noite a todos e a todas. A verdade é que estou moi contenta de poder estar hoxe aquí na Cidade Alta, que era como lle chamaba a Coruña Luisa Villalta. Unha cidade que é alta, sí, alta en cultura, alta en maneiras de vivir con personalidade propia, unha cidade alta que demostrou ao longo de toda a súa historia que é capaz de poñer na vanguarda todo aquilo que nos fai sentir orgullosos e orgullosas de ser galegas, porque evidentemente falar da Coruña é falar de liberdade, é falar da cultura, é falar do mar, é falar da ciencia, é falar da intelixencia artificial, é falar de traballadores e traballadoras de primeira, é falar de empresas que son referentes a nivel internacional. Falar da Coruña é falar do centro, pero tamén dos seus barrios. É falar da Coruña é falar de feminismo, porque esta é a cidade que resistiu invasións cunha muller como protagonista, María Pita, é a cidade pois que viviu as primeiras folgas de mulleres coas cigarreiras da Coruña que defendían mellores deleitos laborais, e creo que isto é importante lembralo nun día como hoxe, despois de que onte vivíramos o orgullo de ver de novo a miles e miles de mulleres nas rúas defendendo a igualdade, a liberdade e, desde logo, o dereito a ser libres e iguais. A Coruña é unha cidade galega, unha cidade cosmopolita, un motor de modernización e de transformación para o país. É unha cidade que ten unha enorme capacidade e potencial, pero neste momento a Coruña é unha cidade que ten un goberno en punto morto e o que necesitamos é un goberno co impulso que pode dar o Benegai o noso candidato Francisco Jorquera. Paco é unha persoa, eu teño que dicilo, excepcional. Levo ao longo destos anos falado con moita xente, coñecido a moitos militantes, todos excepcionais, pero quero dicirvos que Paco é unha persoa que destaca. Destaca porque é unha persoa que ten visión a medio prazo, é unha persoa cercana, é unha persoa coa que se pode falar, é unha persoa que quere poñerse a solucionar os problemas que ten esta cidade. Desde logo, Paco é o alcalde que necesita a cidade da Coruña para ser vanguarda, é o alcalde que necesitamos. Porque Coruña ten que poñerse a vanguarda no urbanismo, nunha mobilidade sustentável, no acceso á vivenda, na defensa dos servizos públicos.
punta de lanza tamén no económico, porque levamos demasiados anos vendo como esta cidade e a súa comarca non fai máis que perder emprego e desindustrializarse. Non podemos seguir así. Hai que darlle un novo rumbo á cidade. E no BNG temos programa, temos un equipo excepcional e temos o mellor candidato, Francisco Jorquera. Hai que poñerse a traballar para facer realidade o soño dun novo alcalde nacionalista na cidade. Porque con Jorquera non só vamos a ter un gran alcalde, dialogante, con impulso, que coñece esta cidade e que sabe que necesita para avanzar. E que tamén vamos a ter algo que é fundamental. Vamos a ter un alcalde coas mans libres para defender os intereses da Coruña, que non vai estar subordinado nin ás directrices do PP, nin ás directrices do PSOE. Un alcalde que vai a poder decir que o Porto da Coruña non é do Ministerio, é dos coruñeses e das coruñesas e que teñen que devolverlo a esta cidade. Un alcalde que non vai a permitir que tamén se queira facer caixa desde o Ministerio de Defensa coa cidade das TIC. Un alcalde que vai a poñer sempre por diante os intereses desta cidade. Porque nós, evidentemente, temos un proxecto para esta cidade. Un proxecto para avanzar, para darlle impulso, un proxecto para que a Coruña non perda as oportunidades dun momento no que se están dando grandes cambios e transformacións e que se necesita realmente o impulso que necesita esta cidade. Paco, desde logo, é o mellor que lle pode pasar á cidade da Coruña, porque non só ten cabeza, tamén ten a esta cidade no seu corazón e, desde logo, é importante que Coruña vaya a máis para que Galiza vaya a máis. Eso é o que queremos construir. Temos un proxecto para a Coruña dentro dun proxecto para o país. E teño que decirvos que estamos moi preocupadas co que está pasando en Galiza nos últimos anos. Nos temos a sorte de vivir nun país que é inmenso. Hai quen di que Galiza é pequeno, pero nós creemos que Galiza é inmensa. Sin embargo, estamos vendo como co goberno do Partido Popular Galiza está indo a menos. Cada vez temos menos poboación, cada vez menos xente nova, que non é só porque nazan poucos nenos e nenas, é que estamos vendo como se repite o drama de que a xente nova de hoxe, esa xeración máis formada, ten que volver a coller as maletas e emigrar ante a falta de oportunidades e non nos lo podemos permitir como país. Pero esta é unha Galiza que o Partido Popular está facendo que vaya menos no emprego, na industria, mesmo nesta crise de prezos, a pesar de que temos os salarios por debaixo da media e as segundas pensións máis baixas, resulta que os prezos aquí suben máis que na media do Estado e temos dos peores comportamentos de todas as comunidades do conxunto do Estado. E o país non vai atrás porque non haxa potencialidade e capacidade para facer unha cousa. É que o PP nos está deixando unha desfeita. E sabedes que non tiña clarísimo? Sabedes quen o tiña moi claro? O señor Feijóo, que en canto puido colleu carretera para Madrid escapando da desfeita que deixaba en Galiza. Unha desfeita no económico, pero tamén onde están xogando cos servizos públicos. Están xogando cunha das grandes conquistas da nosa sociedade, a sanidade pública. E teñen o rostro, non sei, cara dura, non sei como decir, de negar o evidente. Hai uns días falábamos no Parlamento, preguntáballe ao presidente este de reposto que temos, como estaba a sanidade pública. E sabedes que decía? Que nos que inventábamos os recortes.
os recortes non existían. E eu pregúntome, se os recortes non existen, como é que cada vez hai máis lista de espera? Como é que temos lista de espera até para ir ao médico ou á médica de cabeceira? Como é que temos 194 concellos en pediatra? Como é que cada vez as persoas teñen unha peor calidade de vida? Pois sabedes por qué? Porque o Partido Popular en 14 anos recortou 2.339 millóns de euros en atención primaria, que é recortar sobre a saúde das persoas. E vamos a volver a decirlles alto e claro que coa saúde dos galegos e das galegas non se xoga. Como tampouco podemos permitirlles que xoguen co noso futuro colectivo. Hoxe estamos no medio dunha crise de prezos que ten moitas causas. Desde logo, hai moitas razóns xeopolíticas que explican a crise que paga a maioría social. Pero hai un elemento que está sendo central nesta crise. Son os prezos da enerxía. E estamos, ademais, vivindo unha transición enerxética que lle din, na que vamos a ter que producir máis electricidade. E, sin embargo, pretenden que Galiza simplemente produza electricidade para favorecer ese centralismo que tanto dano lle fai a este país sin que aquí haxa ningún beneficio. Porque que isto é unha irresponsabilidade o que están facendo. Nós temos o petróleo do futuro, que é a electricidade, pero que non podemos permitir é que esa riqueza que tiña que poñerse ao servizo do conxunto dos galegos e das galegas se poña ao servizo das eléctricas que siguen aproveitándose desta crise. Nós, desde logo, o que vamos a decir alto e claro é que Galiza non pode ser a colonia enerxética de Madrid e as eléctricas non poden estar por riba dos intereses deste país. Non pode ser que pretendan destruir unha parte do noso patrimonio natural, pasar por riba da xente que vive no medio rural, que tamén ten dereito a vivir ali e a ter as súas actividades productivas, ou que agora tamén pretendan que a nosa costa sexa expulsada a xente que leva traballando anos e anos no mar para que as eléctricas sigan gañando máis. Pois nós vamos a decirlle que frente a ese modelo vannos a ter enfrente. Nós vamos a defender un modelo de xustiza enerxética que pasa, en primeiro lugar, porque a enerxía sexa o que sempre debeu ser, un ben ao servizo da sociedade. Vamos defender que se poña en marcha unha empresa pública galega de electricidade e imos reclamar unha tarifa eléctrica galega, a electricidade máis barata para a xente deste país e para as empresas, porque o que non é decente é que mentres as eléctricas se forran nesta crise, vivamos nunha Galiza donde este inverno volve a haber xente que pasa frío porque non pode pagar a luz. Non é decente e temos que cambialo. Como tampouco é decente que a banca, esa grande banca a que rescatamos entre todos e todas na anterior crise, siga querendo espremernos cada vez máis e máis con un incremento dos prezos das hipotecas que afoga e asfixia a miles de persoas. Pois este é o momento en que nos devolvan os 90.000 millóns de euros do rescate bancario ás persoas por riba da banca, porque xa está ben e porque temos que cambiar estas cousas. Temos que cambiar as cousas que non funcionan ben. Decía unha feminista norteamericana que unha frase que lle tomo prestada, e decía Angela Davis, nós non estamos en política para aceptar o que non podemos cambiar, estamos en política para cambiar
o que non podemos aceptar. Non podemos aceptar que esta cidade siga sin rumbo. Non podemos aceptar que Galiza, que é un gran país, siga vendo como retrocedemos e retrocedemos e retrocedemos. Non podemos aceptar que a nosa lingua sexa tratada como unha lingua de segunda, onde teñamos escolas onde os nenos e nenas que entran falando galego saen falando castelán. Non podemos aceptar as desigualdades. Non podemos aceptar que sigamos vivindo nun país onde medra a pobreza. Nos, desde logo, estamos aquí para cambiar as cousas. Non decimos que sexa fácil, nin que vaya a conseguirse chascando os dedos, pero desde logo temos toda a vontade, todo o amor e toda a convicción de que temos dereito a cambiar as cousas e a facer realidade os nosos soños. E en Coruña vamos a facer precisamente iso nas próximas eleccións municipais, mobilizándonos, falando con todo o mundo para facer realidade ese soño, que volvamos a ter un alcalde nacionalista na Coruña. Deixovos co futuro alcalde da Coruña, Francisco Jorquera. Moitas gracias. Moitas grazas. Moitas grazas. En primeiro lugar, moitas grazas a todos e a todas por estardes aquí. Moitas grazas, Ana, por esas palabras tan agarimosas, tan amáveis. Grazas aos militantes e simpatizantes do BNG. Grazas aos representantes do rico tecido social que ten esta cidade. Moitos deles están tamén hoxe aquí presentes. Grazas a todos os cidadáns que se achegaron até aquí para coñecer de primeira man a proposta do BNG. De verdade, emocióname ver tanta xente hoxe aquí. Estou convencido de que é o preludio de algo grande, porque vos aseguro que nestas eleccións municipais o BNG vai a por todas. Imos a por todas. No, que ninguén se engane. Non temos vocación de outsiders. Non aceptamos o rol de papel secundario que o PP e o PSOE pretenden asignarnos. Porque a nosa vocación é ser alternativa, liderar políticamente esta cidade. E estou convencido que coa vosa forza ímolo conseguir. Claro que sí, ímolo conseguir. Mirade, de verdade, non gosto de falar de min mesmo. Os que me coñecen saben que son unha persoa tímida, inda que posiblemente non o aparente, e inda que posiblemente o disimule moi ben. Pero asegúrovos que para min non hai maior honra que servir a esta cidade. Porque amo a esta cidade. Sinto paixón pola Coruña e estou disposto a deixarme a pel para servir a esta cidade. Creo que sabedes, sinceramente, sabedes que se me dades a confianza, a Coruña terá un alcalde que non se vai comportar como delegado da Xunta ou como delegado do Goberno Central no Concello. Terá un alcalde, por suposto, con capacidade de diálogo, de chegar a acordos, pero ao mesmo tempo terá un alcalde firme e exixente, poñendo sempre por diante os intereses da cidade e dos seus cidadáns. Presentámonos a estas eleccións co aval destes 4 anos de traballo. Sinceramente, creo que ninguén pode decir que non dialogamos e que non sabemos escoitar. Sinceramente e humildemente, creo que ninguén pode discutir que non sexamos honestos, traballadores e rigurosos. Nun mandato caracterizado polas sucesivas crises que sacudiron o goberno local e os outros grupos municipais, o BNG estivo centrado no que tiña que estar,
a relación coa veciñanza e en responder ás súas necesidades e ás súas aspiracións, canalizándoas a través das nosas propostas e das nosas iniciativas no Concello. Achegamos solidez, solvencia e fiabilidade á política municipal. Presentámonos tamén co aval do bo facer do BNG nos concellos nos que goberna. Desde Pontevedra até Carballo, os concellos nos que goberna o BNG son recoñecidos por moitos galegos, por moitas galegas, como exemplo de boas prácticas municipais. Permitídeme que vos conte unha anécdota. Hai uns meses acudín a visitar os comercios dun barrio convidado pola súa asociación de comerciantes para dialogar directamente cos comerciantes, coñecer as súas preocupacións, as súas propostas e telas moi presentes. E houve un comerciante que vos aseguro que non era militante do BNG que dixo que estaba convencido que todos os concellos de Galiza necesitaban como mínimo 8 anos de pasada polo BNG. Claro que o necesita e necesita tamén Coruña. Presentámonos a estas eleccións co aval de que hai equipo, unha candidatura cunha presenza moi significada de persoas novas e preparadas, porque aspiramos a unha cidade capaz de reter o seu talento, unha cidade na que a mocidade poida vivir e realizar o seu proxecto vital, unha candidatura formada por persoas de perfil profesional variado, traballadores asalariados, profesionais, xestores empresariais, veciñas e veciños de todos os barrios da cidade, porque a Coruña é unha cidade de barrios e queremos poñer os barrios no centro das políticas municipais. Unha candidatura que conforma un equipo sólido e solvente, que aporta orde e talento. Efectivamente, xa se explicou antes, orde e talento. Con esta frase resumía o xenial Arsenio Iglesias as cualidades que tiña que reunir un bo equipo de fútbol. Cualidades que reunía de sobra aquel equipo que todos lembramos e que se gañou o apelativo cariñoso por parte de todo o mundo de Super Depor. Pois vos aseguro, con toda humildade, pero toda convicción, que esas cualidades as reúne tamén a candidatura do BNG. Pero a candidatura do BNG non só achega orde e talento. Achega tamén empatía, imaginación e creatividade, ilusión e forza. En definitiva, se me permitides que o resuma, achega razón e corazón. Razón porque ten capacidade, ten propostas, ten ideas, e corazón porque ten ilusión e forza para leválas a cabo. Razón e corazón para facer da Coruña unha cidade para vivir e para traballar. Unha cidade para traballar porque a Coruña ten que recuperar impulso económico. A Coruña ten que ter vocación de ser o gran motor económico que Galiza necesita, de ser a capital económica do norte desa grande eurorrexión que conforman Galicia e o norte de Portugal. Cun concello que exerza un papel de liderado, de indutor dun proxecto de futuro, contando, por suposto, que a extraordinaria forza e enerxía que ten a sociedade coruñesa, apostando pola renovación, recuperación e diversificación do noso tecido industrial, apostando pola innovación e investigación, apostando por termos un porto vivo que non dea as costas a nosa pesca e que aposte por desenvolver a economía azul que poña en valor os nosos produtos do mar,
apostando tamén por unha economía verde que poña en valor os produtos da nosa terra e apostando, por suposto, polo pequeno comercio, porque o pequeno comercio é fonte de riqueza e emprego. Pero, ademais, se temos un pequeno comercio vizoso, teremos barrios vivos e seguros. Razón e corazón para construir unha Coruña que non remate na Ponte da Pasaxe, cun goberno local que impulse de verdade a creación da área metropolitana e a concertación de servizos e políticas a escala comarcal, e que impulse tamén a articulación do conxunto do Golfo Ártabro como grande rexión urbana e económica do norte de Galicia. Non podemos permitirnos, como cidade, o luxo de perder outros 4 anos sin que se dean pasos nesta dirección, porque é imposible diseñar a Coruña do futuro se non atendemos a esta dimensión, a dimensión metropolitana, a dimensión do Golfo Ártabro. Razón e corazón para construir unha cidade para vivir, porque non nos resignamos a que haxa moitas persoas que teñen que marchar da nosa cidade porque non poden acceder á vivenda, porque o precio da vivenda é total e absolutamente prohibitivo. Por tanto, comprometémonos, primeiro, a ser exixentes ante as administracións que detentan as principais competencias, o Goberno central e, sobre todo, a Xunta de Galiza, que é quen ten as principais competencias en materia de vivenda, para que haxa oferta de vivenda pública e para que haxa políticas que favorezan o acceso a todo o mundo a unha vivenda digna. Por exemplo, incentivando fiscalmente que os pisos baleiros se oferten para aluguer. Permitídeme que me pare un segundo. Este problema tamén o manifesta un día sí e outro tamén o candidato do Partido Popular. O candidato do Partido Popular pola Coruña denuncia que, efectivamente, a vivenda na Coruña está moi cara e hai moita xente que ten que ir vivir fora da nosa cidade. Pero o candidato do Partido Popular sabe quen ten as principais competencias en materia de vivenda? A Xunta de Galiza. A ver si se entera o señor candidato do Partido Popular. Pero, por suposto, tamén nos comprometemos a utilizar as ferramentas que ten o Concello para influir no prezo da vivenda, impulsando que haxa máis oferta, que haxa vivenda nova. Iso sí, por suposto, a construción da vivenda nova ten que respetar os valores paisaxísticos e patrimoniais desta cidade, impulsando decididamente a rehabilitación, regulando as vivendas de uso turístico e ampliando o parque municipal de vivendas para ofertar en aluguer. Non é de recibo que, despois de 8 anos, sigamos esperando polas tantas veces anunciadas vivendas municipais de Xuxán ou de Marqués de Pontejos. Razón e corazón para construir unha Coruña para vivir, porque vivir é moito máis que residir. Vivir conleva tamén disfrutar de calidade de vida, de termos unha cidade que sexa un modelo de calidade urbana, unha cidade construída, deseñada á medida das persoas, que poña as persoas no centro. Porque, reparade, se na ocupación do espacio público as protagonistas serán as persoas, teremos un espazo público de máis calidade, máis seguro e accesível a todos e a todas por igual. E no BNG sabemos como facelo. Temos exemplos desenvolvidos polo BNG que hoxe en día son unha referencia internacional. Un modelo que conleva apostar tamén por un novo modelo de mobilidade, mellorando decididamente o transporte público. Xa se referiu brillantemente Avia na súa intervención. O transporte público na cidade e o transporte público no conxunto da área metropolitana. Non é sostível un modelo como o actual, onde a cotío
entran na Coruña tantos coches como vehículos ten o parque móvil desta cidade. Por iso, apostamos por mellorar o transporte metropolitano, non só o bus metropolitano, hai que establecer o transporte marítimo, é imprescindível dotar a área da Coruña de servicios de ferrocarril de cercanías. Hai que rematar, amigos e amigas, coa vergoña, porque este é un dato real, de que a Coruña e Vigo sexan as áreas máis poboadas do Estado que aínda carecen de servicios ferroviarios de cercanías. Razón e corazón para construir unha cidade verde, comprometida decididamente na loita contra o cambio climático. Unha Coruña limpa, unha Coruña que aposte decididamente pola reducción, pola reciclaxe e a reutilización, cun goberno local que impulse a posta en valor de toda a nosa contorna, construindo un gran cinto verde en toda a nosa contorna, que aposte por crear anéis verdes que cheguen tamén ao conxunto da cidade central, que aposte pola revitalización e pola renaturalización dos nosos ríos e o noso borde costeiro. Unha Coruña, por suposto, inclusiva, integradora, comprometida na loita contra todas as desigualdades e calquera forma de exclusión, afortalando as políticas sociais, afortalando os servizos públicos, apoiando decididamente o extraordinario labor que fan as entidades do terceiro sector na nosa cidade. Hoxe, neste acto, hai representantes de distintas entidades do terceiro sector, dende o BNG, o noso parabén polo vosso extraordinario traballo e o noso compromiso de que desde o goberno municipal o BNG respaldará con toda a súa enerxía o inmenso labor que facedes. E, por suposto, acabando coas diferencias entre barrios ricos e pobres. Non queremos unha Coruña onde cada vez exista unha diferencia máis acentuada entre barrios ricos e pobres. Queremos unha Coruña integrada, por iso imos poñer os barrios no centro. E, por suposto, construir con razón e corazón unha Coruña creativa que canalice as enormes capacidades, as enormes potencialidades desta cidade no eido cultural para facer da Coruña o faro cultural de Galiza, porque temos condicións para ser o faro cultural de Galiza. Esa é a Coruña que queremos. E dígovos de verdade que o momento de facer realidade esa Coruña é agora, porque a escolla nas vindeiras eleccións municipais non pode ser escoller ou ben retornar ao pasado ou un modelo de cidade caduco, superado, como que representa o Partido Popular, ou pola contra, 4 anos máis de continuismo, cun goberno municipal do PSOE que non foi capaz de recuperar para a Coruña o impulso que necesita, un goberno municipal do PSOE que moitas veces estivo máis preocupado de atender os seus continuos conflitos internos e estivo máis preocupado das fotos do espectáculo e da propaganda que de atender as necesidades da cidade no día a día. A escolla ten que ser, por iso, un cambio de rumbo. E estou convencido de que o BNG é a forza política que reúne todas as condicións para imprimirlle á cidade ese cambio de rumbo que lle devolva o impulso que necesita. Sabedes que hai unha canción de John Lennon que se chama Give Peace a Chance. Dalle unha oportunidade á paz. Por certo, un título precioso nestes tempos que estamos vivindo. Pois eu dígolle a cada coruñesa, a cada coruñés, dalle unha oportunidade ao BNG. Dalle unha oportunidade ao BNG porque devolveremos a Coruña o impulso que necesita.
por suposto. Coller impulso e dar o salto. Coller impulso e dar o salto. Isto é o que dicía un poema de Lois Pereiro, ese grande poeta coruñés, por desgraza, falecido. Coller impulso e dar o salto. Pois collamos impulso e deamos o salto. Fagámolo. É o momento é agora. É o momento en Galiza, reparade que vos acaba de falar Ana Pontón, xa ninguén dubida que Ana Pontón vai ser a vindeira presidenta da Xunta de Galiza, vai ser a presidente de Galiza, pero é o momento tamén na Coruña. Coa vosa forza, tede a seguridade de que o imos a conseguir. Moitísimas grazas.